¿Sabía usted que 4 meses después de los incendios del verano, la imagen del fuego en nuestro monte sigue lastrando la llegada de turistas a Ourense con motivo del Puente de la Constitución? ¿Sabía usted que 14 asociaciones de la provincia se manifestaron ayer con motivo del Día de las Personas con Discapacidad y para reivindicar una ciudad más inclusiva? Y además, ¿sabía usted que 4 de los 5 empleados del Colegio de Abogacía Ourensano han demandado a la entidad desde que la nueva Junta tomó posesión en febrero? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2498 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana bajo el prisma, bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: el turismo penaliza a Ourense al carecer de una oferta navideña definida. Los hoteles de la provincia registrarán en el puente una ocupación media del 50%, lastrados aún por el estigma de los incendios y un día festivo menos que en 2024. El diario también refleja que la alcaldesa socialista de Ramirás, Isabel Gil, se niega a ceder su cargo al PP en virtud del pacto al que habían llegado tras las elecciones. La foto de portada es para la victoria por 2-1 del Ourense Club de Fútbol ante el Girona en la Copa. Y ojo al sorteo del 9 de diciembre porque el próximo rival será un grande del fútbol español: Real Madrid, Barcelona, Atlético de Madrid o Athletic de Bilbao. Para analizar los asuntos del día contamos hoy con uno de nuestros analistas habituales, Antonio Toritiño. Benvido, Antonio. Moi bo día, gracias. Tamén contamos co responsable de Cáritas en Ourense, José Ángel Feijóo Mirón. Benvido, José Ángel. Bo día, gracias. E por último contamos co presidente da Asociación Cultural Agromadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. 4 meses después de los incendios que asolaron la provincia en verano, estos siguen dejando huella y afectando al turismo, según los operadores consultados por el diario La Región. A las mermas en la cosecha de uva o castaña o a los episodios de turbidez y cortes de agua en Valdeorras, súmenle el efecto turístico en una provincia que ocupó muchos telediarios de España y de otros países de Europa durante la ola de los fuegos. De hecho, el pasado verano la provincia tuvo ya los peores registros turísticos desde 2018. A esto hay que unirle que la Inmaculada Concepción cae en lunes, lo que acorta los días de vacaciones en un puente con una exigua previsión del 50%. Por su parte, el Partido Popular de la ciudad sostiene que esta carece de una oferta definida. É incomprensible que unha cidade cun potencial termal, cultural e gastronómico como Ourense remate 2025 coas súas instalacións pechadas e sen ningún avance real, criticou a portavoz popular Ana Méndez tras poner ejemplos como la piscina termal de Asburgas o el Museo Municipal. Antonio, ¿tú qué opinas de esta situación? Prodúceme unha sensación como desagradable que o Partido Popular descubra ahora que en Ourense non hai oferta cultural, nin termal, nin... pero estes non son os que puxeron este señor que está gobernando. Claro, é dicir, que as cousas non suceden porque un día amanece con néboa. As cousas en política suceden porque se anda un traxecto e se pon no goberno da cidade de Ourense alguén que eu creo que non ten na cabeza en absoluto unha estructura relacionada nin co termalismo, nin ca política. Os museos pecharon, a oferta cultural evidentemente non hai absolutamente ninguna, pero o problema non é que non a haxa, o problema é que nin a hai nin se lle espera. Pero que o Partido Popular acaba de votar un orzamento no que non hai partidas orzamentarias para ter esta oferta cultural.
O Partido Popular, por outro lado, eu creo que algunha responsabilidade terá tamén cando goberna na Diputación de Ourense, e tampouco é que a Diputación de Ourense este tendo unha oferta cultural no resto da provincia que sea apabullante, verdad? Tampouco ten suscrito un convenio de colaboración co Concello para que esa oferta sexa posible. Está José Ángel aquí, que saberá desto 55.000 veces máis que a min, pero creo que podemos presumir, inda que mintamos un chisquiño, de que somos a provincia de España con máis patrimonio románico. Seguramente podemos ser a segunda, pero vamos a decir que somos a primeira. Temos unha oferta termal única en España. Temos un patrimonio natural que só temos o que a natureza foi xenerosa con darnos, pero a partir de aí o noso esforzo foi sendo o contrario. Pero temos tamén unha historia reciente que para si quixeran outras cidades do mundo, non? É dicir, temos a Bella Auria como patrimonio cultural dificilmente imitable en outros lugares. Pero temos uns pintores de primeiro nivel como Antonio Puga, con cuadros no Hermitage, temos Quesada, temos Prego de Oliver, con cuadros que podían estar sendo expostos neste momento, pero é que temos un Belén como o de Baltar, que é único probablemente, por lo menos en España seguro, pero é que temos un museo catedralicio que é unha divinidade, pero todo isto xunto coas institucións promocionando isto, non olvidemos que estamos na ruta da seda de España, non? É dicir, os carabasares antigos da ruta da seda vivían dos pasaxeiros, e xa non digo as cidades que eran ricas por esa fluidez de persoas. Logo, Ourense ten todas as posibilidades, o único que non ten é cabeza que poña en valor todas estas circunstancias. Posibilidades hai, desde logo. José Ángel. Sí, certamente un pouco todo eso que acaba de lembrar Antonio. A verdade é que hai moitos detalles ou moitas cousas que a veces son pequenas cousas que entre todas fan un todo, non? Que deberíamos poñer en valor, que deberíamos dar a coñecer, non? Quizás o mellor o que falta é un pouco de imaginación para poñer en valor o que temos, que eu penso que ten máis valor que as luces de Vigo, con todo cariño para Vigo, pero ir para ver unhas luces, bueno, pois está ben, non? Pero quizás aí quitemos máis cousas. Eu, de todos modos, desconfío un pouco deste tipo de afirmacións, porque despois xa, eu, entre outras cousas, a parte de Cáritas, son tamén párroco de Santa Eufemia e teño a igrexa no centro da cidade. E vexo que a maioría dos fins de semana, e despois xa veremos a ver nestes días, non? Festivos, aquelo está abarrotado, non se colle, e todo o mundo che di que nos viños xa non hai onde cear, xa non hai onde sentarse. Entón, eu sempre teño esas dudas, non? Porque despois xa vexo que eso está cheo, que en Ourense pretendes un fin de semana, sábado ou domingo, ir comer e como non teñas reserva, non vas poder ir, e cear máis ou menos o mismo. Entonces, sempre se me presentan esas dudas. Por outra parte, pretender viaxar a Madrid no AVE un fin de semana, de repente os precios son como os dos avións. Entonces, por un lado, quizá os hosteleiros queixanse de que non hai reservas, non? Pero despois, por outra banda, ves que Ourense énchese de xente. E os locales, digamos, o sector servicios está cheo. Entonces, algo non cuadra. Si é verdad, como dicía Antonio, que temos que pôr en valor máis as realidades que temos ya en moitas das cousas que ás veces son descoñecidas polos propios ourensáns. E citaba o Museo da Catedral. A mesma Catedral de Ourense, ahora podese facer unha visita turística que é descoñecida para moitos, incluídos algúns cregos, que estamos habituados a entrar na Catedral, pero despois, cando colles o audioguía, escoitas todo o que hai ali, chamache a atención. Entón, ás veces, pásanos eso, que non somos capaces de poñer en valor realmente as cousas que temos na nosa terra, non? Manuel. Bueno, vamos a ver. A primeiro que se me ocurre a min
é que non sei por que razón hai que entender que o turismo na cidade baixou e que tamén cos incendios axudan a eso. Hombre, as noticias volan polo aire, hoxe escoitas en todos os sitios, pero a turbidez das augas, o problema dos incendios non se está dando precisamente no Concello de Ourense, nin na comarca do Concello de Ourense, nin na comarca. Por lo tanto, eu creo que iso é un pouco fruto desa, pode ser exageración, non sei, algo así, non? Segunda cuestión, que en Ourense non hai un programa de Nadal definido con ofertas distintas e diferentes, culturales incluso, se non é novo, levamos como desde que está gobernando Jácome que desapareceu todo completamente. Eu acórdome antes, incluso había un festival de panxoliñas e as iglesias enchíanse de xente, non? O sea, non hai, que sí, que os vernes a noite e os sábados está todo Ourense cheo de terrazas e a xente comendo fora, ou que para poder comer non tes que reservar moito antes, é verdad. Pero hai unha cuestión tamén de fondo que a min me chama a atención, e que hai moitos anos en estes programas, un parecido a este, comentaba outro Troitiño, ademais, de que cando viñera o AVE, que tiñamos que estar preparados para que cando chegara o AVE Ourense, pois houbera unha oferta máis importante de hoteles, de cousas, e de atractivos como eran as aguas termales, etc. etc. Bueno, eu pregúntome, desde hai 10 anos aproximadamente a hoxe, mellorouse algo, fixose algún campo neso, salvando a piscina das Burgas e aquel espacio que se aumentou e haber comprado un terreno no campo da Feira, o campo da Feira é un terreno que se comprou ali para facer un hotel que non se fixo aínda, non hai nada. O sea, vamos a ver, eu creo que en Ourense hai unha cosa que se chama filibusterismo político, non? De que te apoio, pero non te apoio, que é o que está pasando na corporación, non? Queixámonos de todo eso, pero non hai un mirar un pouco máis adiante, non hai un obxectivo de querer facer cousas que prendan en todo o mundo, non? Eu vexo así, por poñer un exemplo, o da Plaza de Abastos, non? Que tamén é un elemento que sería un elemento atractivo ter unha Plaza de Abastos moi diferente ao que temos ali nun sitio que está reducidísima, non? E que todo está por facer. Eu vexo en Ourense de hai 10 anos, cando xa Troitiño viñamos aquí a falar en estes programas, e en este é un programa parecido, non sei se era en Portada ou se tiña outro nombre. E dicíamos, isto que pasa, e van 10 anos e tipo perdidos. Desde Jesús Vázquez hasta hoxe, iso foi o tempo perdido, non houve nada de proxecto, de diseño de algo que empece a mellorar e que empece a encandilar a xente, non sei, é que non hai nada, eu sou moi pouco optimista porque, salvo que haya un milagre a partir de febreiro do ano que ven, do 26, e cesen o alcalde e se faga unha especie de haber que se pode pasar aí, non vexo que se vaya a aumentar e mellorar en estes 2 anos que restan. Logo depois xa veremos, non? Antonio, falaba da Plaza de Abastos, Manolo, os placeiros dixeron outro día que dende que Jácome amenazou con desahucialos non dan abasto nas vendas, que a xente o mellor non se manifesta, pero vai ali a mercar. Ti que opinas? Mira, eu fui un concelleiro, entre outras cousas, de Abastos. Pero aparte deso, a mí gustame a cociña. Cociño mal, pero gustame. E aparte deso, eu cando viaxo, unha das cousas que me gusta ver son as plazas de Abastos. Unha cousa curiosa, pero tamén din moito dunha cidade, non? Nós temos a sorte de ter, primeiro, unha materia prima absolutamente inigualable. Temos a sorte de ter un edificio da Plaza de Abastos que é absolutamente icónico e situado ademais ao lado da Burga, é dicir, o lugar é absolutamente estratégico. E temos ademais, que a mí creo que ainda é un dos valores patrimoniais máis importantes, conservamos ainda as rianxeiras ou rianxeiros ali vendendo o rianxo ali ao lado, produto local de primeirísima calidade, etc. Que xa non se contempla, cando se contempla dramáticamente a reforma da plaza, non se integra aquelo con unha estructura bonita e poñendo en valor todo isto. Isto é un despropósito dunha magnitud absolutamente inconmensurable, pero vai en concordancia con todo o que levamos dito. Tiñamos un museo municipal que tiña unha fama e tiña unha historia,
e pechámolo e decimos que se poñemos unha taberna, que ao millor vai a ben, pois, bueno, esperemos que por lo menos fagamos cantos de taberna. É dicir, isto non é unha cousa illada, isto é como un todo que camiña cara ao caos. É dicir, un mira para Trump e di, e que podemos esperar que pase? É dicir, o máis desexable é que pase pronto, porque unha catástrofe antes ou despois vai na haber. Bueno, pois aquí, afortunadamente non timos armas e non timos cousas, pero hai unha catástrofe de carácter social. A piscina da Burga leva pechada todo o tempo que leva. A ver, hai alguén que veña a Ourense que o patrimonio... bueno, ahora non me vai salir a palabra, vaya por Dios. Histórico artístico. Sí, histórico, pero refiérome a todo o que hai dos romanos, arqueolóxico. O patrimonio arqueolóxico de Ourense. É dicir, é que é dunha riqueza tremenda. O Museo Arqueolóxico de Ourense leva pechado como 25 anos. É dicir, pero, a ver, isto é posible. Bueno, pois isto sucede, e digo vos outra cousa que é máis preocupante. E hai moita xente que está contenta se lle están arreglando a súa rúa e se lle poñen un punto de luz igual que se facía antes nas parroquias do rural. Por amor de Dios, é dicir, o importante dunha cidade non é como eu teñar faltado a miña calle, que é importante, é mal que ben vou ir pasando. O importante dunha cidade é que teñamos un proxecto, cando nace un neno, pensamos que facer, que vai ser de maior, e criámoslo e educámoslo e formámoslo ca esperanza de que aquilo sea útil para sí e sexa, ademais, útil para a sociedade. Esta cidade hai moito tempo que non sabe que quere ser, non ten un futuro decidido, bueno, non hai un programa, non hai unha previsión, non hai nada, pero deso non é culpable un solo individuo. Deso son culpables todos aqueles que permiten que isto se dé. Ao final, a este home, se o aparta da alcaldía, non van ser as vías políticas dos partidos que teñen capacidade numérica para facelo. Tirá que terminar sendo a xudicatura, probablemente, a través da xente de Jácome, curiosamente. E todo isto é para escribir un libro feo. Posibilidades hai, pero, hombre, por amor de Dios, non esperemos máis. Bueno, unha piscina... No, eu quería simplemente fazer un apunte. Vamos a ver, eu non pertenezco ao mundo político, e entonces, cada vez que estou con algúns que vivistes na vida política en primeiro plano, sexa dun partido, sexa doutro, sempre o partido contrario nunca fixo nada ben. Si falan os do PP, os do PSOE non fixestes nada ben, si falan os do PSOE, os do PP non fixeron nada ben. E agora, todos contra o Jácome, pero en Trile non se poñen de acordo para quitarlo. Ese é clave. Isto chámame bastante a atención. No tema que estamos falando, cando falamos de poñer en valor moitas cousas da nosa cidade, pois supoño que o PSOE fixo cousas boas, e o PP tamén, e o mellor hasta o Jácome fixo o mellor algo bo. Entón, o mellor é tratar de poñer en valor eso que casi todos, algo fixeron ben todos, e despois, evidentemente, habrá ceibas, habrá cousas que están sin faer, pero poñamos ideas. É dicir, desde fora da política, os cidadáns danos a sensación de que dedícanse a pegarse de tortas entre os partidos e o que menos lle interesa é o ben dos cidadáns. Por qué? Por que digo isto? Porque seguro que todos fixeron algo ben, e a todos lle falta por faer cousas boas, non? Si se puxeran de acordo en decir, home, pois, eu que sei, a Plaza de Abastos, pois calquera outra cousa, se apropou un, outro ten que ir ao contrario. Isto é o que non concebimos desde fora. E entonces, eu creo que temos que cambiar un pouco esa maneira de funcionar. Tratemos de unir forzas, pensando cal é o fin que perseguimos na vida pública, o ben dos cidadáns ou o ben do partido. Porque isto, ás veces, empézanos a plantexar moitas dúbidas os que non participamos, digamos, directamente, inda que si participamos como cidadáns. Pero eu sería máis partidario deso, de aunar entre todos forzas, non? De ver, pois isto, aquí saliron unha serie de ideas, non? Bueno, pois, si se fai de boas maneiras, dun modo cordial, tratando de axudar, pois o mellor penso que é máis fácil poñer en valor tantas cousas que temos boas, non? Manolo. Vale, pero para eso, seguindo ese fío argumental, para eso ten que haber un alcalde
que chame ao consenso, que busque puntos de encontro, cando o alcalde mayoritariamente non é escoitado en ninguna parte, nin é recibido en ninguna parte porque non o consideran unha persona seria, que ni siquiera mantén as formas, que ni siquiera é capaz de chamar a un consenso. Por que rayos o teñen aí os outros partidos? Entonces, bien, estou de acordo contigo, estou de acordo, porque houve intereses superiores en algúns partidos que non queren perder digamos que cousas da provincia e prefieren manter eso para eso. Eu celebro, digo agora abertamente, celebro de que na Diputación o outro día se aprobaran uns presupostos buscando puntos de consenso, al menos cunha forza política, non? Bueno, pues algo se fará millor, non? Pero é que no Concello de Ourense neste momento non hai forma de establecer un diálogo porque hai unha persona que non chama o diálogo, que non quere o diálogo, que é un caprichoso que actúa de unha maneira caprichosa, punto. E non é moito máis que decir. E que os demais son bastante incompetentes cando non son capaces de poñelo fora de xogo. Pois, bueno, eso está máis ou menos xa debullado, non? Claro. Cambiando de un pouco de escenario, onte 14 asociacións da provincia, dende colectivos vencellados á saúde mental, o dano cerebral, a diversidade funcional, participaron nunha marcha que partiu dende o Parque de San Lázaro, na que os manifestantes portaban paraugas de cores para visibilizar os seus dereitos por mor do Día Internacional das Persoas con Discapacidade. A pregunta que vos formulo é a seguinte: somos ou non somos unha cidade inclusiva? Bueno, somos unha cidade que eu creo que nese sentido se parece bastante ao resto do Estado, non? Probablemente haxa eivas específicas, como pode ser a accesibilidade, etcétera, que poda estar máis ou menos contemplada. Pero eu creo que esa é unha das asignaturas pendientes do Estado, das autonomías, dos concellos, etcétera, das administracións públicas, de producir unha moita maior integración de persoas. Estes días, onte ou antes de onte, comentábame que un rapaz de 20 e pico anos se tirara ao río, etcétera. Hai aínda unha especie de vergonza das enfermedades que teñen algunha componente mental. Eu creo que o Estado atende aínda escasamente desde a Seguridade Social tamén este tipo de doenzas, etc. Bueno, eu creo que eso xunto coa vellez son aínda espacios nos que hai moito que facer. Dende que a muller se integra no mercado laboral, afortunadamente, cambia o paradigma das familias. Xa non hai unha persoa que ten a vida consagrada en exclusiva ao bienestar familiar, e é así que cando as persoas se fan maiores ou teñen algún problema de minusvalía, pois non hai xa ese colchón familiar para poder atender, empezan a aparecer como unha solución, a mí non me gusta, pero bueno, algunha tiña que haber, as residencias da terceira idade ou residencias para persoas con discapacidade, que eu creo que deberían de ser menos habituales, deberían de ser máis residuales. A familia debería ser capaz de poder manter os seus vellos xunto cos seus nenos pequenos e formar, como sempre, unha célula equilibrada na que hai un pouco de todo, e eu creo que aí hai que facer políticas de bienestar, políticas, bueno, como da lei de dependencia, etcétera, que nos permita integrar moito mellor. E eu creo que un dos aspectos importantes é que sepamos mirar con afecto e con respeto ás persoas que teñen algún problema. Se unha persoa lle doi un pé, a nadie se lle ocurre dicir que tens que andar moito. Se unha persona ten depresión, todos timos un consello que darte, que o que tens que facer é salir, culpabilizando a casi da súa propia situación. Eu creo que é un lugar onde José Ángel nos vai poder dicir cousas moito máis acertadas que as miñas, que non é máis que unha reflexión de boa vontade. José Ángel. Sí, estou de acordo con Antonio. Hai unha inclusividade arquitectónica, digamos, que na nosa cidade é complexa e é difícil, porque somos unha cidade bella, unha cidade antiga feita noutros tempos en donde evidentemente non había cadeas de rodas. E entonces a accesibilidade, digamos, física resulta complexa, pero bueno, hai que ir poñendo os medios, non? Despois a todo ese ámbito máis amplio da inclusividade, é certo que hai que seguir traballando e todavía nos atopamos
con moitas situacións que excluyen as persoas. Unha das que ele citaba, que era a saúde mental, non? É unha das cousas máis graves e peor atendidas na sanidade, non? E que, por desgracia, cada vez atopámonos máis rapaces con problemas de saúde mental. E, de todos modos, hai unha cousa que me chama moito a atención. En Cáritas, que atendemos a moita xente que chega por primeira vez aquí a Ourense, proñendo de América, de moitos sitios, sobre todo de América, buscan en internet un lugar onde se viva ben. E resulta que sai Ourense. É unha cousa moi chamativa, porque xa non é o primeiro que nos lo di. Digo, non, buscamos a ver algún sitio e tal, e poñen unha serie de parámetros e resulta que lles aparece Ourense. É unha cousa ben curiosa, Quizás será pola idade, porque somos realmente unha sociedade humanamente solidaria, o ser un lugar pequeno, en xeral, nós somos acolledores, en xeral, tamén porque saímos moitísimo, non? Entón, nese sentido, sí que hai, que digamos, como no noso modo de ser, é unha cidade moi acolledora. Despois, evidentemente, hai que seguir implementando todas estas políticas sociais que axuden a incluir a todos aqueles que por algún motivo específico estén excluídos. Hoxe, o gran problema é todos estes migrantes que veñen de outros países, bueno, que xa vemos na situación en que están, sobre todo de América. Pero eu tamén comento moitas veces que a nós que nos cheguen moita xente de América é unha cousa moi boa, porque rexenera a nosa poboación, fai que rexuvenezca, e despois xa temos unha serie de elementos moi comuns. A lingua é un elemento común que nos facilita moitísimo esa inclusión e ese acercamento, non? Entonces, eu diría que temos que asilizar todos eses mecanismos que levan consigo a inclusión. E, sobre todo, o tema dos migrantes e da xente de fora, aí hai un problema a nivel de atención, e incluso de atención administrativa, atención policial, para conseguir os papéis, para conseguir citas, está sendo unha cousa denunciable, moi difícil, non? Entón, bueno, sempre hai eses elementos de inclusión que temos que favorecer e que temos que mellorar. Dicindo isto, é que somos realmente unha sociedade acolledora, en xeral. Manuel. Vamos a ver, eu creo que a inclusión das persoas con minusvalías e todas estas historias nunca vai a ser total. Sempre vai ter problemas, pero sí recordo que hai como 25 ou 30 anos, pois en Ourense non había nin rebaixe de aceras, nin andaba prácticamente sillas de rodas polas aceras, nin había nada deso, e que en ese aspecto deronse pasos, non? Pero somos unha sociedade envellecida, como en todo Occidente, e cada día ese tipo de cousas, o chamado edadismo, está máis presente e vaise facendo moito máis notorio e, claro, para cubrir ese espacio apareceron o que foron as residencias da terceira idade e todas estas historias, non? Pero perdeuse un vínculo que antes existía de que na casa cuidabas dos teus, que eso é moi traballoso, pero incorporarse todo o mundo ao traballo é moito máis difícil. De todas maneiras, sí que se deron pasos. Aínda que eu admito que vai ser moi difícil a integración con persoas con minusvalías total e absoluta de todo, porque hai unha parte que está aí presente, que é a súa minusvalía, non? Pero sí que se deron pasos e que, ao mellor, o que para min había que reforzar en este momento na sociedade era o chamado edadismo no aspecto de decir, vamos a recoller un pouco das persoas que xa viviron momentos, que teñen experiencias, e un pouco tratar de que non solamente sea unha sociedade que parece que puxa nos máis xóvenes e que os demais os arrima para unha esquina, non? E dentro deses demais van os que teñen limitacións físicas e os que non as teñen, non? Eso era o Senado, que ahora xa que queremos que desapareza. Bueno, non sei de que desaparecer ou non, pero era a nivel incluso da administración, estaba un instrumento onde se tiña en conta a experiencia dos maiores, non? Era así. Bueno, tocastes temas que poderían dar para un programa inteiro, a inmigración, o edadismo, a dependencia, pero bueno, pero hai que ir pechando, quedanos pouco, unha conclusión final, Antonio. Pois a conclusión que me parece máis interesante de todas é que Ourense ten posibilidades, xuntos podense acadar esas posibilidades,
e o gallá alguén nos escoitara e chegara á conclusión de que José Ángel dixo que hai maneiras, hai modos e entre todos podes facer, a ver se alguén escoitou. José Ángel. Repito que, Antonio, temos moitas cousas boas, moitas cousas maravillosas, poñámonos de acordo, axudémonos, xuntémonos, fagamos algo xuntos que será ben para todos. Manuel. Eu acóllome a un refrán que dice nunca choveu que non escampara, o sea, nunca que ten que parar de chover negativamente e que supoñome que a unha época máis gris como a que podemos vivir hai que esperar unha época de futuro e que a xente reaccione e que realmente empezamos a buscar puntos de nexos e comunión de unión e lanzar esta Ourense un pouco máis pa diante, non? Porque penso que ten cousas positivas. Pois con esa mensaxe positiva de Manuel pechamos o SEO en portada. Lembren que poden seguir o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia e aquí na web da región cada día, minuto a minuto. Agardolles e aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.